Vedes estes repolos que están aquí? Auguro que van a ser bastante grandes. E estes que están aquí tamén penso que van a ser moi bons. Que suerte tes, porque a min coméronme os bichos, os repolos. Vou vos dicir unha cousa, ás veces a suerte está disfrazada de traballo e constancia. Vos vedes a cantidad de bichos que lle acabo de quitar aquí a unha dúcia de repolos? Pois isto non se chama suerte, chamase constancia. Se un bicho vos come os repolos é que o podedes ver, o sea, vadelo a poder ver. Se o podedes ver, podedelo quitar, e se o podedes quitar, deixa de ser unha plaga. Hai que ser constante e insistente, o sea que se hoxe quitas 20 como quitín eu, mañán quitarás solo 10, pasado mañán quitarás 9, hasta que chegue un momento que haba tan pouquiños que non lle impidan o crecemento dun bo repolo e que non vayas a ter uns repolazos grandes e bonitos. Hai cousas para lle botar, é verdad. Hai insecticidas biológicos, hai insecticidas ecológicos e hai insecticidas sistémicos, o sea, que entran dentro do sistema da planta para poder envenenar aos bichos cando comen, pero de paso envenenan a planta tamén. A folla da verdura é totalmente impermeable, non hai ningún líquido, a non ser que sea corrosivo, que se o botas na parte de arriba da folla, que vaya para a parte de abaixo. Ningún líquido. E os bichos estes suelen estar na parte de abaixo. Co cal pensa, se tes que pasar o traballo tan grande de levantar folla a folla, pouquinho a pouco, con coidado, para botarlle xusto aos bichos o insecticida na parte de abaixo, folla por folla, que máis che dá? Se están aí, quítaos á man, se non tes que botarlle nada. A miña suerte é, ao mellor, poder estar aquí na horta un domingo pola tarde en vez de estar a pasear a recoller estes bichos dos meus repolos. Pero, bueno, non todo sempre é suerte. A suerte ás veces disfrázase de traballo, de tenacidade e de constancia. E xa que a domingo vou invitar ás miñas galiñas a unha mariscada de lagartas de repolo. Dios, todo un manjar.